Somos poucos, pero sobre todo queda po vídeo. Como colofón, empezamos a gravar. Eso que teño aí, que é unha foto miña con un premio Nobel que dicía Sheldon Glashow, que é un premio Nobel moi importante, que decía que se non arreglamos o problema do cambio climático será o final da civilización dentro de 100 anos, non? Beatriz quere soltar titulares, pero antes de decir titulares quero lanzar o debate. E é que un premio Nobel, Mario Molina, que foi moi importante no tema do burato do ozono, decía un día que non hai atmosfera para tanto petróleo. Como decía Susana antes, a atmosfera moi feble. Eu, cando dou charlas, poño un balón de fútbol, collo un destes plásticos que está para meter leitugas na neveira, que é un plástico moi fino, de décimas de milímetro, e poño eso e digo, pois a proporción que hai entre ese balón de fútbol e o plástico ese tan fino é a mesma que ten a Terra coa atmosfera, co 99% da atmosfera, non? Que está concentrado nos primeiros 20 km de altura. Entón, cando un ten en conta canto é a atmosfera que temos que a atmosfera é algo que pesa máis ou menos un 5 con 18 ceros de kilos. E a esa atmosfera, que son eses 5 con 18 ceros de kilos, estamos metendo un 4 con 13 ceros de kilos de CO2. E se miramos o peso, estamos metendo 10 partes por millón do peso da atmosfera cada ano. Isto foi unha cousa que usei un día nun debate no que estaba con Tamames, con Ramón Tamames, con José Blanco, que era ministro, foi ministro de Zapatero, e con Cristina, unha das que estaba no panel de cambio climático. Entón, isto gustoulle moito a Tamames, porque, claro, estamos dicindo a cantidade que estamos metendo de CO2 na atmosfera. Pero, claro, cantas reservas de petróleo temos? Pois temos 1 billón de barrís de petróleo, de reservas, que nos daría para 50 anos máis de consumo. Entón, se imos metendo a ese ritmo, pois ao ritmo actual acabaríamos metendo máis do dobre de CO2 do que xa temos, bastante máis. E pois hai máis CO2 por outras vías. Co cal, non temos, vemos que chegamos a 1000 e pico, xa non temos esa capacidade de que o planeta se sobreviva. Entón, a primeira cuestión é que o paradigma actual de consumo de petróleo non é sostible e haberá un momento, teño feito unha columna, na cal o petróleo non vai a custar nada porque vai ser imposible gastar petróleo. Entón, unha cousa que é obvia é que o actual modelo que temos económico montado, no que as venas polas que vive o planeta son venas de petróleo, iso non é sostible daqui a medio século. Entón, hai que buscar unha solución, sí ou sí. Non é esa incluso fomentando, sin fomentar. A narices hai que facer ese cambio. Entón, a primeira pregunta é, que vos quero lanzar antes de que vea faga os titulares, ou se quero facerlos agora, ao principio, como queiras. É posible chegar a un paradigma, vos vedes que sexa posible ese cambio de un paradigma como o que temos actual a un paradigma no que o 100% sexa renovable? Esa é a primeira cosa que quero presentar na mesa. Vos vedes viable a medio prazo, é dicir, falamos de 20 anos, 30, que convirtamos os países, a maioría dos países, en 100% sostibles? Por certo, hai 10 países no mundo que son 100% renovables. Tamén é certo que ten truco a cousa, porque son países con unha reserva hídrica enorme. Noruega é un deles. Noruega é gran produtor de petróleo. Brasil, Costa Rica, teñen unhas presas moi grandes, entón, claro, como producen tanto, son renovables 100%, pero iso é un truco. A cuestión é países que non teñan tanto río. Vos vedes que se é posible o 100% de enerxía renovable nos países, na maioría dos países? Esa é a primeira pregunta. Podo empezar eu? Sí, se queres lanzar os titulares tamén. Non, os titulares, se queres, os deixo para despois. Pero, bueno, vou contestar un pouco a galega, pero había un persoaxe moi famoso, que non lembro agora o nome, que dicía que unha sociedade non se plantexa a existencia dun problema ata que ten a capacidade de resolver ese problema. E, mentres tanto, para eles non existía ese problema. Somos conscientes de que existe un problema, polo tanto, sí que encontraremos unha solución. O que non sei é se será exactamente esa, pero encontraremos unha solución. Esa é a miña resposta. O resto? A ver, isto é algo que se sae bastante do meu campo. Eu penso que sí, que se poderá facer, pero de todos os xeitos tampouco hai que demonizar en exceso o
o petróleo, quero dicir, agora sabemos que ten unhas externalidades tremendamente negativas e que non podemos seguir con el, pero si se usou moito foi porque era unha forma de enerxía realmente moi eficiente, realmente. O sea, porque falábamos antes do hidróxeno, pero o hidróxeno verde, o hidróxeno quedalle partes aínda por solucionar de seguridade, de poderlo almacenar, de poderlo O transportar. hidróxeno explota, por si non o deixamos Claro, o antes. hidróxeno explota. Os cohetes que van á Lúa mezclan hidróxeno con oxígeno e explotan. E o oxígeno temos aquí. Co cual, a ver, eu creo que sí, pero, bueno, un pouco na liña que decía Bea, teremos que ver o problema máis cerca, por decirlo así. O sea, eu teño unha certa disonancia cognitiva. Eu dicía antes que estou falando aquí, pero o meu coche ten 9 anos xa, é un diésel, e seguro que moitos dos que estamos aquí, pois agora marcharemos para casa e faremos cousas. Entón, bueno, é complicado. Faltalle ao tema das enerxías renovables tamén o almacenamento, porque son enerxías que per se son intermitentes, entón hai que mellorar o almacenamento. Pero, bueno, ao final farase a transición sí ou sí, porque o custo, esa externalidade da que falaba antes, bueno, que está María que falará moito mellor que a min deses termos, pois chegará un momento que sexe insoportable. O cambio climático irá subindo e o custe será cada vez maior. Pero, bueno, aí, eso, comentaba alguén tamén do público antes, creo que eras ti o tema do consumo, e non é solamente o consumo, é que se un ve gráficos, o PIB dos países, o sea, a riqueza ao final, ten unha correlación altísima co consumo de enerxía, altísima, 90 e pico %. E claro, as enerxías agora mesmo máis baratas seguen sendo as non renovables, ou a forma máis eficiente de consumir esa enerxía. Entón, é complicado. Despois está o problema de que o cambio climático é un problema realmente complexo de abordar porque é un problema global. Quero dicir, se eu o fago moi ben como país, pero eso me empobrece e os demais non fan nada, ao final vou sufrir as consecuencias, pero vou a ser máis pobre para afrontalas. E está o tema da xusticia interxeracional. Bueno, en fin, eu creo que sí, eu de todos os xeitos son optimista. Eu son puramente optimista, pero aparte de ser optimista, eu baseome, cando falamos do futuro, baseome en que hoxe hai traballos que cando empecé a estudar a carreira, non existía. E seguro que a moito vos pasa, que sabíamos quen era un community manager, por exemplo. Non teño nin idea. A miña filla probablemente teña un traballo que non existe a día de hoxe. En ese mundo tan cambiante, para min, é absurdo pensar que non o vamos a lograr. É dicir, se somos capaces de inventar novos traballos, novas tecnoloxías, somos capaces de medrar desa maneira no tecnolóxico, creo que sería moi pouco halagüeño creer tan pouco en nós mesmos. O sea, se inventamos traballos, hai cousas que hai 10 anos non existían, xa non digo 10 anos, non existían, por que non vamos a mudar o mundo rápido, se vemos a ausencia? A min preocúpame máis que se xamos ou non capaces, que eu creo que sí, porque non nos vai quedar outra, o sea, isto é así, o convencemento co que o fagamos. Iso é o que máis me preocupa, e sobre todo o que se falou moito hoxe. A miña maior preocupación da transición enerxética é a xustiza social para todos. É dicir, o que decía, que se pode comprar un coche eléctrico hoxe? Levo mirado coches eléctricos, e eu teño comentando a Jorge, un montón, pero son para un determinado estatus económico. Porque estamos falando de coches que en inicio valen como mínimo 40.000 euros. E despois, que as subvencións vanse quedando en 30.000. Tamén é para pensalo, tal os soldos que temos hoxe de media. Entonces, eu creo que debemos loitar eu creo que sí que vamos a facelo, e vamos a ser renovables 100%, porque non nos vai quedar outra. Igual que chegou o petróleo e nos solucionou a vida e demais, ten que haber un cambio. Pero a mí me preocupa máis neste tema que sexa xusta para todos e que non deixar ninguén no camiño, que eu creo que é a base de todo isto e a base tamén do seu éxito. Sí, bueno, pois eu pouco máis teño que engadir, eu tamén penso que sí que o podemos conseguir, non só que a tecnoloxía actual, senón tamén que temos que pensar que vai haber mellores tecnolóxicas en 10, 20 anos de cousas que non esperamos hoxe,
E a maiores tamén temos que asumir que temos que mudar os nosos comportamentos. Por tanto, temos que consumir menos ou temos que, por exemplo, viaxar menos ou temos que teletraballar máis ou temos que buscarnos a vida doutra maneira. Entón, se combinamos ambas as cousas, se emitimos menos por cambios de comportamento xunto con outros cambios tecnolóxicos, definitivamente sí que eu penso que é posible, é factible e é necesario. Eu coido que é necesario. Entón, cando vexamos a necesidade, cando vexamos as orellas ao lobo, definitivamente nos imos poñer a pensar como. Agora ben, aparte de todos os problemas e mencións que fixestedes, eu teño outra que vai un pouco co comentario que facía Juan, que decía, é que eu me sinto un pouco como disonante. Non, eres completamente racional porque ti estás a ver as cousas non só desde a emisión, senón desde a perspectiva da pegada ecolóxica en global. Entón, faz ti máis polo medio ambiente utilizando o teu automóvil 10 anos, 20 anos, 30 anos, 70 anos, hai moita xente que pensa así, que ao mellor usame máis eu mercándonos un automóvil novo con 1000 kilos de litio da batería, que é o que está a ser. Claro, hai que pensar as cousas con determinada sensatez. En este proceso de rapidez, eu penso que ao mellor non fixemos tamén todo o necesario por ter unha pegada ecolóxica global mínima. Non só reducir emisións, senón, que pasa con todos estes metais raros, con todas estas terras raras? Que está a pasar? Cal é a cousa esta? Un pouco que te dis, non? Eu teño xa un automóvil, fun dos pioneiros nun automóvil eléctrico, teño un Zoe cativo, que ten moi pouca autonomía. Como necesito máis autonomía por temas familiares, pois ando a buscar un automóvil. Levo ano e medio buscando automóviles e ningún deles hoxendía se baixa de 30.000 euros porque xa se preocupa o concesionario de comer, entre comillas, toda a parte que pode ser subvencionable. A subvención vai a ti, pero como ya cargan antes o automóvil, pois xa está. Entón, iso é microeconomía 0.1. Se hai unha subvención e se aplica a todos, é o interventor o que se queda ca subvención de maneira directa ou indirecta, non o consumidor final. Ben, e despois tamén está o tema da xustiza social e como estamos facendo para que todas estas fontes enerxéticas sexan máis baratas. E o que decíamos, claro, e volvendo ao tema dos automóviles, a subvención é independente do noso poder adquisitivo. E quen chega antes, aí a recibe. É dicir, é unha forma de asignación un tanto estrana. No século XXI, que sexa isto por orde de chegada, como se fora unha pescadería, é impresionante. Entón, tamén se require que na administración pública haxa certos cambios para precisamente axilizar esta transición enerxética. Porque pouco sirve que haxa disponibilidade de que nós as dúas vayamos en coche eléctrico e todos nós se non o podemos mercar. Esa é outra cuestión que é moi importante. Ese é o que me atopo agora. Eu quero ter un coche eléctrico e estaría disposta a pagar un precio dun coche medio, pero non esa cantidade. E, sobre todo, eu tampouco estou disposta a pagar esa cantidade cando empezo a ler e hai esta batería compónse de 1000 kilos de litio, de non sei de canto, de non sei que máis. E digo, pois sabes que? Que non me parece tan interesante. Ao mellor tens que seguir co de batería. Ao mellor sí. Ao mellor tens que entrar autostop e seguir co de batería pequena. Bea quería decir algo. Sí. Non, como fomos en certo senso interpelados por non ter falado a nivel máis de impactos sectoriais e tal, eu sí que podo facer unha pequena mención e recoller en 2 minutos os titulares máis destacados de afectación dos cambios climáticos ou, en xeral, sobre todo as temperaturas extremas, o mundo da saúde, que eu penso que é un dos sectores básicos, non? Entón, nese senso, si quería explicarvos que se cuantificou no ano 2019 en España 1.100 mortos por frío e 1.300 mortos por calor. Eso é un estudio que fixeron desde o Instituto Carlos III con a axuda de datos da EMET e información da EMET. Entón, o problema é que hai menos episodios de frío que de calor. Entón, é ben certo que o frío afecta máis e produce máis mortandade porque ten máis afectación cardiovascular, inda que non o pareza, que a calor. O que pasa que sí que ben certo que imos a horizontes onde hai máis episodios de calor.
Máis cousas que me gustaría comentar. Normalmente o que se fai é o que se ve unha correlación importante, non? A relación que se establece entre temperatura media ou temperatura máxima e mortandade soe ter en cada localidade forma de U, forma de V ou forma de W. Normalmente case sempre é forma de U. Entón, hai un momento en que a mortalidade comeza a facerse de forma exponencial co aumento da temperatura. Ese é o umbral que normalmente tratamos de buscar para establecer aí as alertas. E eses umbrais, como entenderedes, dependen moitísimo de cada localización. Outra cousa importante, o mellor en Coruña ese umbral está nos 30 graus e o mellor en Sevilla está nos 42. Sen embargo, finalmente, por episodios de calor, pode haber moita máis mortandade en Coruña que en Sevilla. Por qué? Porque xa estamos vendo que a xente que ten certa cultura da calor, que está acostumada a vivir en calor, aínda que estea sometida a temperaturas moi altas, sabe como enfrentarse a elas. É unha cuestión educacional. En cambio, noutras zonas, sobre todo no norte de España, onde están aumentando as temperaturas e non hai esa cultura de calor, en Ourense temos temperaturas elevadísimas e case non hai aires acondicionados, por exemplo. Entón, estáse vendo que o impacto prodúcese non necesariamente nas zonas que pode parecer antiintuitivo, onde hai máis calor, senón nas zonas onde non están acostumados a esa cultura da calor. De todos os xeitos, eses umbrais dos que os falaba, hai que calculalos cada certo tempo porque é ben certo que nós ímonos adaptando. E non é que manteñamos sempre esa mortandade nese umbral, senón que o noso corpo vai se adaptando e, sobre todo, educacionalmente estamos empezando a entender cousas como, por exemplo, que non se pode sair a correr ás 3 da tarde. E ao mellor, hai 20 anos sí que había emocionados da vida, emocionadas que saían a esa hora. Entón, eso sí que está reducindo e fai que esteamos máis adaptados. E xa por última, a derradeira cousa importante, estou marcando como máis importante. As vagas de calor que arrastran máis mortandade son as vagas de calor tempranas, que ademais é o que está sucedendo un pouquiño en España, seguramente agora xa co que dixo Juan tamén en Galicia. Por que? Porque o corpo aínda non está aclimatado, entón esas vagas de calor que ocurren, por exemplo, en maio e que de repente chega esa calor explosiva, teñen como que se chama un efecto, a ver, soa fatal, vou intentar ser sensible, pero non sei como explicarlo sen ser ruda. Teñen un efecto de colleita. O mellor tes persoas cunha enfermidade crónica ou incluso terminal que poderían durar X meses, o que fai é arrastrar e levar por diante todo iso que ao mellor podería ter máis duración, pero que neste momento esas vagas de calor tempranas son as que producen máis mortandade. Entón, nese senso, os que estáis aquí e calquera, transmitir que, sobre todo, cando vexades que chega o calor, a calor finais de abril, principios de maio, que vos adaptedes e que o tomaides moi en serio porque efectivamente é un problema. E xa está. Bueno, unha das cosas que temos claras desta xornada é que hai unha factura asociada ao cambio climático e que é moito máis caro non actuar, o sea, quedou clara en todas as ponencias que houve aquí, dende diferentes ámbitos. Creo que vos complementastes moi ben, porque todos máis ou menos abordastes os números que ten a factura, non? da inacción, e está claro que é máis barato actuar. Entón, a pregunta é sobre o modo de actuar, deixando a parte experiencias que poden ser prometedoras, como, por exemplo, a fusión, tanto en quente como en frío, ou alternativas como o hidróxeno verde, digamos, a vía de futuro que se albisca é exclusivamente eólica e solar, principalmente. Entendedes que a nuclear xa non pode estar a medio e longo prazo. É dicir, o futuro que se pinta diante de nós para evitar que a factura da inacción sexa moi alta, a solución é exclusivamente ou maiormente, a parte de hidroeléctrica e tal, eólica e solar? Ou corrixides isto que estou dicindo? É dicir, é basicamente eólica e solar, donde hai que actuar agora mesmo, se forades, por exemplo, Susana, que chega a ser ministra de Transición Ecolóxica. Ti, como que tira que actuar, que faz? Eólica e solar ou... Bueno, este non é un tema sinxelo, non sei se se pode amañar o país aquí nunha tarde, pero sí que é certo que
tentemos a pensar nos milagros. E eu creo que non temos tempo de ningún milagro. Temos unha tecnoloxía que sabemos que está funcionando, que é a enerxía renovable. Instalémola. Oxalá dentro de 10 anos veña outra supertecnoloxía, resulta que o hidróxeno é revolucionarísimo, avanzamos un montón, facemos unha misión po hidróxeno, saquemos os parques eólicos. Pero que ahora mismo é que non hai un minuto que perder, é que a ausencia é tal que cada minuto que pasa temos máis CO2 na atmosfera. Cada minuto que pasa isto se volve máis irreversible. Entonces, a tecnoloxía que temos agora é esa. Vira outra, oxalá, que sexa moito mellor, é moito menos dañina. Non podemos olvidar que calquera tecnoloxía é dañina, desde comprarnos un coche eléctrico a comprarnos un diésel. As súas diferencias hai, os seus ciclos de vida son totalmente diferentes. Eu teño unha publicación científica na que analizo o ciclo de vida das hidráulicas, da eólica, e analizo os seus custos medioambientais, cos seus aceites e demais. Pero é que é a tecnoloxía que temos hoxe a día de hoxe. É que non podemos esperar ningún milagro. Hoxe temos que deixar de emitir CO2. E logo está o tema da nuclear, que a mí me parece interesantísimo. Eu, hai un ano e pico, vime metida en mogollón de conferencias ás que iba e de repente tiña o lobby nuclear diante. O sea, eu iba a unha conferencia que parecía non nuclear para nada e de repente me encontraba persoas defendendo a enerxía nuclear, porque foi un boom eso. E eu dicía, Dios, pero que vamos? Porque claro, que pasou? Ao falar de reducir emisións, o nuclear saliu por todos os lados. E entón chegou un momento que parecía que de repente íbamos a instalar nucleares. Hasta que chegaron as eléctricas e dixeron, non, mirade, é que nós non pensamos invertir. O país pensa invertir en nucleares. Non, iso é moi caro. Construir unha central nuclear leva moitísimo tempo, moitísimas inversións en centrales nucleares fracasaron. Por lo cal, se a mí me dices vamos a invertir e hai compañías dispostas a invertir, eu diría, bueno, pois poderíamoslo pensar. Eu, desde logo, son bastante antinuclear. E coa nuclear pasa o mismo que pasa un exemplo básico de diario que me pasaba de concelleira. De concelleira eu levaba o lixo. Tremendos problemas que tiña porque a xente quería o contenedor cerca da súa casa, pero non o quería enfrente da porta, amigos. Ostras, eso é durísimo. E con isto pasa igual, é un exemplo pero engancha moi ben. Querémolo, pero non ao lado da casa. E cando falamos dunha central nuclear, ai, non, que a poñan, pero ao meu lado non. Cando falamos dun niño eléctrico, ai, que o poñan, pero ao lado da miña casa non, porque fan ruido as aspas. Pero cando chegamos a casa e lle damos ese interruptor, queremos luz. Entón, eu creo que temos que ser tamén un pouco como persoas, ser conscientes do mundo no que estamos e no que vivimos e pensar ca cabeza. É dicir, pois non, ahora mismo é isto. E o que digo, oxalá dentro de 10 anos chegou outra tecnoloxía, quitamos todo. Porque o bo, e creo que refería, non sei que as enerxías renovables, é que un muiño de vento é susceptible de sacarse de aí en calquera momento. Non leva moito tempo. Unha central nuclear, estamos falando de outra cousa. Bueno, ti dis eólica e solar, vamos. Sí, eu creo que temos que abordar a tecnoloxía que temos e non esperar milagres, porque o problema é que non temos tempo. Este debate precioso hai 10 anos, pero que agora para mí non hai debate. Isto que decías agora ten incluso un acrónimo en inglés que é NIMBY, not in my backyard. Not in my backyard. Not in my backyard. Not in my backyard. Not in my backyard, in my patio, non no meu patio traseiro. Sí, nucleares e tal, pero non por aquí. Sí, pero a min que non me toca. Sí, eu non son tan antinuclear, de feito teño sempre bastantes dúbidas e ás veces cando dou charlas, incluso en escolas, ás veces pois lle poño esa alternativa. O mellor é certo que invertir en novas nucleares, pois, bueno, a investigación nuclear, a verdade é que os últimos prototipos que se prometían moi bons, moi eficientes, incluso que reutilizarían, non saíron tan ben como se pensaba. Pero, por outro lado, é unha enerxía moi fiable. En canto a, claro, suministros, sí. Entón, obviamente, eólica e solar, porque, bueno, como nos ensinou, non sei quen foi, xa sei. Un mapa da distribución solar, metes aí un mapa así. Sí, e aparte hai outro que era o custo, que se ve moi ben, bueno, e aquí tamén me axudará María, que as tecnoloxías teñen un período de maduración, entón tampouco podemos pedir milagros, porque hai as enerxías das olas, as enerxías das mareas, pode haber outro tipo de enerxías, pero hai que desenvolvelas e iso vai levar tempo. Entón, eu non sacaría a nuclear da ecuación e metería unha cuestión que non sei como... que a mí últimamente me obsesioname un pouco
e o tema do decrecimiento. Porque eu, cando era máis, o mellor é porque xa empezo a ser algo vello, pero cando era máis xoven era tecno-optimista. O sea, eu estaba na parte de decir, no, aquí vai haber tecnoloxías, isto se vai a solucionar. E agora, andando o tempo, empezo a pensar que o mellor os que pedían reducir son os que teñen razón. E, de feito, creo que acaba de publicarse agora mesmo a traducción en galego dos límites do crecemento. Estes días, justo traducida por Juan Casares, que, bueno, contárame xa que estaba facendo a traducción e vino outro día. E sería bo mellor darlle unha lectura e pensar que o mellor hai que combinar un pouco algunha estrategia de decrecemento. Antes, algo mencionaba tamén o tema da aviación. A mí segue me parecendo alucinante que se poida mercar un billete de avión para ir de Santiago a Valencia por 10 euros. É que, onde están os custos aí? Como é posible? O sea, a compañía que non sei, pois eso, haberá que poñerlle un imposto ou algo, porque eso non, ao meu punto de vista, quero dicir, non pode ser, a xente pode viaxar, obviamente, pero terá que pagar os custes, que ten eso, todos os custes, non soamente o custe da aerolínea, de pagar a xente que vai no avión, etc. Bueno, non sei, de crecemento, era un pouco por introducir así. Bueno, pues introduciste temas moi interesantes, estou de acordo contigo. A min interesa o debate de decrecemento, pero tamén sei que sempre decrecen os que menos teñen. Entón, eso tamén me preocupa moito. Por tanto, máis que decrecemento, son un pouco máis, non sei se relaxado, o adxetivo calificativo, pero son máis de consumo máis racional, máis sensato. E despois xa, punto 1, eso, máis racional e máis sensato. Máis limitante, máis austero, non esta austeridade nórdica, non de que son austeros. E despois, o segundo punto, pois xa veremos que facemos con decrecer ou non, porque é moi interesante a proposta, pero se se fai mal, pois vai ter tamén unha connotación negativa e témola que pensar conxuntamente. Pero con respecto ao tema da enerxía, o que ti decías, eu son de economía, eu non estudei física, entón eu teño moitas dúbidas sobre a enerxía nuclear, de como se fai, cales son os impactos á saúde, aos ambientais, etc. Entón, empecé a buscar, vale, e quedei sorprendidos da pouca información que atopei. Entón, penso que unha das dificultades que tivo a enerxía nuclear, polo menos en España, foi unha presentación clara de feitos. Custos, por un lado, sabemos que os custos arquitectónicos de construción están ben documentados, sabemos que unha planta necesita operar cando menos en torno a 50 anos para ter viabilidade económica, para pasar a análise custo-beneficio, con prezos establecidos, bueno, con unha senda de prezos da enerxía que podes máis ou menos predecir. Pero que non sabes nada, ou moi pouco, é o impacto ambiental, como medilo e demais. Entón, empecé a ler, e os únicos que estaban a publicar do tema era Greenpeace, que falaba de deformacións físicas de animais en zonas limítrofes, tararará. Quero dicirvos, o que fai falla é información para decidir. E no caso da enerxía, de todas as enerxías, pero especialmente da enerxía nuclear, coido que un erro fundamental de partida foi non explicar ben cal é o custo de externalidades ambientais e demais, para que nos podamos facer unha idea de cales son as preferencias reais. Porque o mero feito de que non se fixera tan pública ou explicativa a información fixo crear temores que ás veces seguro son completamente infundados. É medo ao descoñecemento, medo a non saber, medo a... E iso probablemente tamén se replica na sociedade. Entón, iso creo que é un problema, non coñecer ben cal é o impacto ambiental, a saúde das tecnoloxías que acompañan. Entón, é un pouco o que vos quería decir. Entón, como vexo, poderíamos quedarnos só... É interesante tamén o que mencionades, non? Eólica e solar, bueno, entón, se solamente temos estas dúas renovables, bueno, tamén tenemos hidráulica para poñer un pouco de como se dice, de chan, non? De base, de máis estabilidade ao sistema productivo, non? Porque a verdade é que, se non hai aire, encima fai un día moi oscuro, pois resulta que, ao mellor vamos ter que, como facemos, non? Bueno, que está o tema das interconexións, que tamén un tema que non ten... Ese tema clave que se para o final. Vale. Pero, entón, bueno, eu penso que sería moi interesante saber máis sobre aspectos que non se trataron no seu día e que hoxe en día asustan a poboación. Acabas de sacar o tema, non sei se queres decir algo sobre isto.
Non, porque en realidade non é do noso negociado. En AEMET a enerxía non é un tema que tratamos, entón Claro. simplemente aprendo dos meus compañeros. Pero chegamos a un punto interesante, non? Que é que, claro, o tema da enerxía renovable é que é aleatoria, de certo modo, non? Entón, hai días, Galicia, varios días. Galicia, de feito, en algún momentos, ten varios días nos cales é 100% renovable. Días nos que o vento peta moito, chove moito, que no inverno é cando chove moito e cando hai máis vento. Co cal, neses días, Galicia é moi renovable. Pero, claro, de repente, venche un día de calamachicha e aí cae todo o sistema. Entón, o tema é, hai que manter a rede. O tema é a interconexión da rede. A rede ten que ter sempre un sustento básico e cando fallan as achegas renovables ten que haber algo que incorpore ao sistema. Entón, bueno, nos artículos que É unha pequena puntualización que moitas veces non se considera en relación aos paneis solares. Sí que é ben certo que cada vez, seguro que os coitades, temos cada vez máis irrupcións de aire con polutante procedente do Sáhara, e claro, eso mancha os paneis solares, e cada vez temos máis, e despois ten que haber alguén que os limpe, porque non hai é... moitas liñas de proxecto dedicadas a Quero superficies dicir, autolimpantes. non é tan sinxelo como, non hai sol. Non, é que ás veces hai sol, pero tes que limpar todo, etc. Quero dicir, non é tan sinxelo. Entón, hai modelos básicos que che din, por exemplo, que cando o vento, tes un día de moito vento, tes mal tempo, con moito vento, está nubrado, entón a produción solar cae. Non? Entón, as primeiras achegas que fan é distribuir zonas onde hai moito sol, compensalas coas que teñen moito vento. Entón, hai xente que fala deses equilibrios, non? Compensar as zonas de produción solar alta coas zonas de produción eólica alta. Normalmente, o que se di é poña vostede os eólicos nas zonas onde hai moito vento, nesas zonas de moito vento, ainda que hai casuísticas moi particulares, vai haber menos enerxía solar. Non? Entón, falan dese tipo de estruturas. Non sei, a mellor Juan e a Beatriz que a mellor teñen máis idea de como é os promedios de nubosidade que hai, porque claro, tamén é certo, de noite a solar non produce, entón ese tipo de cousas son as primeiras que hai que mirar, non? Eu creo que non hai ningún tipo de distribución xeoestratégica de colocar as eólicas nun sitio e as solares no outro, creo que se pon así a chou. Bueno, Susana é quizá a maior experta nese tipo de cousas. A ver, eu fixe unha revisión sobre o meu primeiro artículo así de por mí, o primeiro. Foi unha revisión da predición estacional de vento na Península Ibérica e nas Illas Canarias. En esa revisión, pois, lín miles de artigos sobre eso, e había moitos que trataban un tema moi interesante das interconexións, non? E de como avanzar hacia un sistema puramente renovable en Europa. E o que deixaba claro a ciencia, que investigaba sobre eso, é que nós temos diferentes patróns de meteorolóxicos que nos dividen, non? A Europa do Norte e a Europa do Sur. E isto Juan e Beatriz seguro que saben perfectamente o que falo. É dicir, a situación de que cando as borrascas van máis hacia o norte, nós temos máis despexado no sur e ás veces dá esa situación inversa, non? Que cando nós temos máis vento, mellor no norte pois teñan máis sol. Entón, esa situación dos weather patterns, do que chamamos nós dos patróns, será diferentes momentos de producción. Entón, hai numerosa literatura científica nese tema de como facer mellor as interconexións. E o que eu levo lido sobre eso, o que deixa claro é que para alcanzar un sistema renovable en Europa temos que estar interconectados todos, porque os patróns climáticos que se reparten nos lugares fan que sexa necesario para que sexa exitoso. Eso é o que eu teño lido sobre eses temas. Non é algo que traballarou en profundidade, pero sí que a interconexión está clara. É dicir, tratarnos como unha illa ahora, como se está facendo, non é posible cando falemos dun sistema renovable 100%. Dende a investigación que se leva feita, que eu levo visto mellor, cambia o... Non, totalmente correcto. De feito, por exemplo, agora en Ucrania, a Unión Europea, se me permitides, está facendo un moi bo traballo en vixiar para asegurar que a Ucrania chega suficiente electricidade dos nosos mercados. Os nosos excedentes se van para ali, porque senón a incidencia da guerra sería moito peor da que é. E está a se ver agora mesmo, a necesidade da interconexión. Entón, segundo se nos aplica a este sistema, a este punto neurálxico de crise, pois é, en xeral, imaginemos, bueno, pois por calquer fenómeno climatolóxico, etc., hai unha zona que non produce, que van a estar a oscuras, pois, efectivamente, é moi necesaria unha planificación e unha visión máis a medio prazo da que ao mellor estamos a ter. Hai unha cuestión, hai unha pregunta, pero antes vou solamente introducir outro concepto,
que estou lembrando agora que se falaba hai algo de tempo e non sei por que deixouse de falar diso dentro das interconexións, pero non as grandes interconexións que estamos pensando agora, sino o que se chamaban as smart grid, o sea, as redes inteligentes nas que todos poidésemos ser receptores e emisores de electricidade. Por exemplo, aí os coches eléctricos, por exemplo, xogaría un papel de batería enorme, digamos, de que nun momento dado os coches pudiesen estar dando ou recibindo, pero non sei por qué ese concepto non se chegou a desenvolver, quedou aí un pouco metido nun caixón e era algo bastante prometedor, aí como 20 anos. Porque é un concepto moi micro, non o abordei tampouco así, pero quizás porque é un sería concepto máis interesante micro. porque, a ver, quizá non lle interesa moito as grandes empresas eléctricas, porque eso descentralizaría completamente a producción e o consumo e cada un poderíamos ter un panel solar, un coche eléctrico, Sí, un pequeno molino. eu coñezo. Pero bueno, é unha idea tamén que deixo aí como a de crecemento. Bueno, pues, E as carreteiras holandesas, que son un referente porque son capaces de crear, de xerar co pavimento rodado a propia enerxía que fornece os coches. Bueno, en fin, hai cousas en Holanda moi interesantes. por certo, Alemanha ten máis horas de sol do que parece, non? Posiblemente. A verdade é que a min tamén me pillas. Aparte, Sí, quero sí, facer unha pregunta vamos a ir tamén pechando, abrindo ao público esa unha pregunta máis. Sí, se oye, sí. Bueno, boas tardes, moi interesante todo. Grazas por estar aquí. Dúas cuestións rápidas. O precio da enerxía, o por que non a nuclear, en este momento, como ben dixo Susana, é máis que nada un problema de coste. O coste neste momento da nova nuclear anda por 140, 150 euros o megavatio hora, ecualizado el COE, como lle chaman por aí, Levelized Cost of Energy, ecualizado nas mesmas condicións, 140 a 150 euros o megavatio hora. A renovable no sur de España fotovoltaica está en 25, 30, 35, 40. A eólica polo norte de España, polo norte de Europa, pode estar en 40, 50, 60, por aí. Entón, non hai competencia. O sea, neste momento, a renovable é a alternativa económica, tecnolóxica, o problema do 100%. O problema do 100% filosófico é un pouco o problema do óptimo enemigo do bo. Ao mellor non hai que ir ao 100%, pero se pode ir de momento, en Galicia temos un 70% de combustibles fósiles neste momento. Entón, o que hai que é avanzar, ir baixando ese 70% e ir chegando a un 50, 60, 70, 80, 90% de renovables e menos de fósiles. Eso é urxente, como ben dixo tamén, na miña opinión, o que dixo Susana. O importante é ir avanzando e xa se ve que en España estamos moi atrasados co resto de Europa. En eólica, en solar. Cal é o problema? Aquí ten moita forza algúns que non lles gusta tanto a transición, e vou non deixar aí. E iso se nota naqueles mapas que tedes ali. Por que hai tan pouca eólica? Por que hai tantas protestas? Porque é certo que hai protestas en todos os sitios, pero aquí non é para tanto, según esos planes que hai. En fin, hai, ao mellor, intentar ir ao 100% non paga a pena de deixar escapar as oportunidades que temos agora de baixar o 50% xa as emisións en 2, 3, 4 anos. E despois, o que é verdade é que o feito ese que falades aí estratégico que fixo cambiar a economía americana, neste momento chamase a invasión de Ucrania por un cidadán chamado Putin, que é un dictador apoiado que empezou a subir os precios do gas e do petróleo meses antes para ir collendo cartos e agora está mantendo a economía europea, el soliño, baixa unha tensión tremenda aproveitando os combustibles fósiles. Entón, a Unión Europea xa tomou a decisión hai unhas semanas dunha cousa que se chama Repower EU, os programas europeos de Repower da Unión Europea, e dixo que o que hai que facer é darlle prioridade absoluta a renovables, fotovoltaica, solar e almacenamento. Que se faga todo e despois tamén axuda moito para ese 90%, 95% renovable, que se pode compensar tamén con algo de nuclear e con algo de captación de CO2, pois hai que, por exemplo, a eólica mariña é moi interesante porque é contracíclica coa eólica terrestre. Entón, se se pon solo eólica terrestre e fotovoltaica, pode haber esas baixadas de produción, pero se se mete tamén no mix a eólica mariña, pois podese compensar e ter unha produción moito máis renovable, moitas máis horas, moito máis tempo. En fin, penso que iso era todo. E despois, o das smart grids non estaba esquecido por ninguén.
O que pasa é que leva tempo, xa están os contadores intelixentes, aí xente que xa ten placas na casa, o coche ten batería, a batería pode traballar como nas dúas direccións para dar e recibir do sistema, e cantas máis conexións haxa, pois tamén. En fin, moita... Genial, me alegra mucho. Grazas a ti. Bueno, o da eólica mariña, porque temos un réxime de ventos que é máis estable, non? Eso sí que... Bueno, como xa temos que pechar, quero que me digades unha frase ou un parágrafo de despedida a cada un de vos. Quen empeza? María, que foi a primeira que empezou, ou Juan, como que... Bueno, Juan, xa que... Que eu sempre digo a mesma frase, entón, antes de que me quite. Pensa localmente, actúa... pensa globalmente, actúa localmente, perdón, que era este lema dos ecologistas dos anos 70 e 80, que quedou un pouco olvidado, e que, bueno, aquí nesta xornada vese que é realmente importante, non? Que cada un de nós temos unha responsabilidade na nosa pegada de carbono, de auga, no noso xeito de consumir, de movernos, etc. E que, que sexa un problema global, tamén cada un de nós temos unha responsabilidade. Beatriz, está mirando para ti, así. Pois non sei, o cambio climático é unha cuestión completamente transversal e, ante todo, e sobre todo, un problema de saúde e, por suposto, de supervivencia. María? Pois que vos vou a decir? Que non, desde a miña humilde parte, no, que o tema de mercados, enerxía, falamos de prezos, etcétera, temos que pensar en sistemas económicos non necesariamente alternativos, pero máis conscientes, non? Co medio ambiente, que sexan capaces de incorporar e corrixir todas estas desigualdades que existen agora mesmo no sistema e, porén, temos que reconcibir a idea de que pagar impostos ambientais é unha mala cousa, ou ben que temos que repensar un pouco que sociedade queremos e por que queremos pagar e por que non. Pois eu creo que vou repetir a mesma frase co que acabamos, que somos a primeira xeración que notamos os efectos do cambio climático e tamén temos que ser moi conscientes de que somos a última que podemos facer algo. E outra frase máis añada, que os nosos fillos, se nós non tomamos decisións drásticas agora, vámonos deixar a eles son as que os van ter que tomar. As decisións que van ter que tomar eles, se non facemos nada nos agora, pode ser realmente dramáticas no futuro. Bueno, eu para concluir, dicir que temos claro, estamos todos de acordo, en que a factura que imos ter por non actuar vai a ser moi superior á factura que teríamos se non actuamos. Entón, creo que esa é a conclusión final. Eso me queda agradecervos a todos. Bueno, se non está, pero tamén que nos vexan no vídeo. Foi un luxo contar con vos. Sodes todos uns líderes, cada un no vosso oído, e para mí foi un honor estar aquí con vos. Moitas grazas.